Aquí ya sabemos, ¿verdad? Non se pode facer nada máis, porque al final non pasa. Miña casa é un partido papá como Sí, está tardando un pouco. Sí, no. Ben, boas tardes, benvidos e benvidas. Damos comezo a esta sesión ordinaria que debería de ser celebrada no mes pasado, no último xoves de xaneiro, e, bueno, pois por acordo entre os portavoces e as portavoces dos diferentes grupos, pois acordouse celebrar o día 3 de febreiro, porque a ausencia do secretario titular, pois, e a persoa que sustituta aquí ao presente, pois ten problemas para celebrar, para asistir os xoves, e o cal nos agradecemos a todos os portavoces e as portavoces que se pudiera celebrar no día de hoxe e seguir coa actividade municipal normal. Damos comezo entonces a pleno ordinario desde febreiro de 2021, que conta co expediente 274/2021 en gestión, que dieron acceso todos os concelleiros e concelleiras con tempo suficiente para a celebración do pleno. Comezamos entonces ao primeiro punto de orde do día, que é a aprobación do POS 2021, e ten a palabra a concelleira Chelo Varela. Bueno, boas noites a todos e a todas. Bueno, pois como decía o alcalde, o que traemos a pleno pois é a participación no Plan Provincial de Cooperación, Obras e Servicios, o Plan Único de Concellos, donde temos asignado pola propia Deputación da Coruña 318.971 euros con 08. É un plan que está financiado, pois que financia, digamos, distintos apartados. Nos propoñemos participar pois non no pago a proveedores, porque non existen ahora mismo débedas a proveedores, sino no financiamento dos gastos correntes. Consideramos que no ano no que estamos vivindo, un ano de pandemia, donde en calquera momento poden darse pois situacións donde necesitemos pois afrontalas con certa liquidez, pois a optar polo gasto corrente nos parece o máis axeitado, non? No caso pois de poder facelo, evidentemente tamén planificaríamos proxectos que se poidan financiar con estes cartos. Estamos falando de 187.241 euros con 34. Por outro lado, isto sería con cargo á achega 2021. Con cargo á achega 2020, si se levarían a cabo tres investimentos financieramente sostibles. Neste caso, unha obra moi demandada por parte da ciudadanía, sobre todo dos veciños e veciñas do Maño, que é a rehabilitación do parque infantil da Praia da Lombiña, que contaría con 32.000 euros por parte do POSI, no que o Concello pois abonaría 16.060 euros. Outra obra sería a inclusión da mellora de accesibilidade ao parque infantil do Camiño Ancho, que é un parque que está recén feito, un parque cuberto, que ten problemas de accesibilidade, bueno, que queremos mellorar a accesibilidade e pois nos parece estupendo facelo a través do POS, non? Donde a Deputación financiaría 23.148 euros e o Concello 9.858. E tamén unha obra importante de dotación de pluviais e pavimentación en Tarrío, que serían 32.000 euros por parte da Deputación e 16.179 pois, sería por parte do Concello. O orzamento total, estamos falando de 129.246 euros. Por outra parte, a parte do préstamo da propia Deputación se dedicaría á reducción de débeda, 44.581, que sería para reducir a débeda con a banca. E isto con cargo ao POS, o Plan Único de Concellos, no? POS Plus 2021. Por outro lado, tamén participaríamos no que é o plan complementario do ano 2021, coa reforma e ampliación do Centro Social do Camiño Ancho. Neste caso, o orzamento que plantexamos son 297.261,39 euros. A palabra portavoz do Partido Popular. Buenas noches a todos. Bueno, como hemos manifestado todos los años siempre que votamos el POS, nosotros nunca vamos a oponernos a ninguna obra, pensemos que todas son importantes, pero creemos que este año es especial y que entiendo que deberíamos hacer a lo mejor un planteamiento distinto de cómo hacer las cosas, sobre todo porque no sabemos lo que va a venir de aquí para adelante las cosas. Realmente creo que va a ser un presente, pues, complicado y complejo. Nosotros vamos a abstenernos por ese motivo. Entendemos realmente que además la inversión, aparte de estar de acuerdo en destinar los 180 y pico mil euros a gastos corrientes, entendimos que incluso podríamos o deberíamos destinar mucho más, pero no estamos de acuerdo tampoco dentro de las obras. Hay ahora obras que para sí que son, pues, oye, independientemente que todas son demandadas por los vecinos a los que le atañen, lógicamente, a los que tienen esa necesidad y necesitan cubrirla, entendemos que hay cosas más prioritarias donde invertir el dinero. Nos parece que hoy, de las que ustedes proponen, pues hay alguna que no tiene, que podríamos dejarla aparcada para otro momento, porque realmente su prioridad para nosotros entendemos que es secundaria. Invertir 300.000 euros en centros de cultura del Camino Ancho, hoy por hoy creemos que no es lo más urgente y prioritario que necesita nuestro ayuntamiento y viendo las circunstancias sociales que estamos. Por eso vamos a abstenernos en este punto para que se apruebe la propuesta, pero haciendo hincapié en esas diferencias. Bueno, con respecto, bueno, usted está falando do plan complementario, que sabe que ten que ser por máis da metade do POS deste ano, non? Por eso pois optamos por unha obra destas características. Tamén sabe que, de chegar o caso, podemos incluso cambiar o proxecto. É dicir, que ahora mismo o plantexamento esta obra, porque é unha obra que ademais xa temos traballada, xa existe proxecto e chegado o momento, pois se pode un plantear, incluso replantear a obra que se poida levar a cabo. Yo creo que a estas alturas ya es un proyecto que se planteó el año pasado, ya que se quiso hacer en el POS del año pasado, ya hubo ciertas discrepancias en cuanto a su envergadura y su aplicación, pero sí que creo que todo es sustituible, cambiable, mejorable o reducible. Pero sí que yo entiendo que a estas alturas, viviendo las circunstancias sociales, económicas y laborales que estamos viviendo, hacer este tipo de planteamientos para nosotros ya no tiene una lógica de principio, pero bueno, ustedes son los que deciden, tienen la mayoría suficiente para hacer la propuesta y yo no por ello nos abstenemos, no por el que después entendemos que si hay necesidades perentorias, que creemos que las va a haber, todo se irá modificando sobre la marcha para atenderlas, que es lo lógico de cualquiera con sentido común y sobre todo queriendo cambiar y mejorar las cosas. Pero entendemos que ya no debe ser el punto de partida. Bueno, pois nada máis, nos si creemos que é unha obra importante e tamén sabemos que, dadas as circunstancias, sempre precisamente é unha parte do POS, o POS complementario, que permite logo cambios en calquera momento, non? Polo tanto, chegado o momento, pois poderíamos falar de esas propostas do Partido Popular. Gracias. Se me permiten, precisamente, o que fixemos foi coller o proxecto que xa existía do ano pasado, retirar o que se fixo, porque recordemos que o ano pasado levaba o parque infantil e este proxecto de accesibilidade que pequeno que vai no POS estaban incluídos nese proxecto. O retiramos e non tivemos que facer un novo proxecto. Presentamos ese. Pero, como di a portavoz, coa idea de que cando chegue a chega definitiva decidiremos nese momento que facer. Porque recordemos que o ano pasado o que fixemos foi dedicar a gasto corrente, precisamente, non fixemos o investimento, sino que dedicamos a gasto corrente. É moi previsible, non quero adiantar acontecementos e menos indo para el nombre do resto de partidos do goberno que non temos falado isto, é moi previsible que utilicemos tamén gasto corrente chega un momento. Vale, descendendo un pouco como vayan as. Por eso, pero é que eso non podemos decidir agora. Agora hai que presentar un proxecto. Eso decidimos no seu momento. E en canto a gasto corrente, presentamos o máximo que se pode poñer, porque a outra chega que permitiría gasto corrente en condicións excepcionais, que a 2021 que nós non cumplimos, perdón, a chega 2020 que nós non cumplimos, e o creto é obligatorio este ano dedicar a reducción de débeda, por lo tanto, foi o máximo que podemos facer. Sí que, bueno, sí que podemos discutir, evidentemente, a importancia de esos tres proxectos pequenos, pero aquí tamén quería, pues, manifestar, como xa fixemos na roda de prensa, o agradecemento á Diputación de que este ano, por primeira vez, se pode utilizar o contrato menor para contratar obras que, en realidad, que a veces limitaban moitísimo a posibilidade de presentar proxectos, e tiñamos aí proxectos pequenos que podemos ahora presentar e que non van a quedar, pois, aí pendentes da solicitación. sino que a través da solicitude de tres ofertas a empresas ou incluso, que seguramente recurriremos a eso, publicando na plataforma de contratación do Estado os LACES, donde se podrán presentar todas as que queiran, pero despois será unha tramitación moi fácil porque será escoller a mellor oferta económica e para adiante. Non é o proceso de licitación complexo que levan outras obras e que por eso temos aí acumuladas sin executar. E nada máis, en todo caso, bueno, agradecer, non vamos a votar favorablemente, pero entendemos a súa abstención. Votos a favor da proposta, entonces? Votos en contra? Abstencións? Apróbase con cinco abstencións e sete votos a favor. Está. Ben, pasamos entonces ao segundo punto do orden do día, que é a aprobación do posto adicional para financiamento de gastos sociais extraordinarios. Ten a palabra a Concelleira de Servicios Sociais. Boa noite. Bueno, este ano xa é o segundo ano no cal a Deputación da Coruña pois dentro do que é o POS, pois habilita o que é o POS vinculado ao reforzo de proxectos para servizos sociais. Eu creo que todos os que estamos aquí sabemos que é un ano moi complicado, probablemente o que vai a vir todavía máis difícil, e este goberno considera que é importantísimo pois reforzar o que poden ser os servizos sociais. O importe económico que corresponde a este concello é de 113.479,60 euros. Entón, dentro deste importe, as actividades, ou digamos os proxectos, as actuacións a realizar serían 15.000 euros para a axuda de emerxencia, que é un pago único para paliar situacións transitorias de necesidade, chámese pago de alugueiros, recibos de auga, recibos da luz. 30.000 euros para a compra de alimentos, todos os meses este concello está repartindo alimentos de primeira necesidade entre familias e veciños pois máis vulneráveis. 30.000 euros para a adquisición de medios de prevención contra a COVID, EPIs. Temos traballadores como poden ser os auxiliares, as traballadoras da axuda básica de dependencia que están en primeira liña e pensamos que é fundamental protexelas, incluso tamén aqueles usuarios de servicios como SAF que o precisen. 12.000 euros para o alugueiro dunha vivenda de emerxencia, que o Concello precisa unha vivenda de emerxencia para acomodar pois a persoas que por cuestións moi de maneira temporal poden quedar na rúa, e 43.800 euros para poñer en marcha o que é o programa Comedor sobre Rodas, que consiste en levar o xantar a casa a usuarios ou ben de servicios sociais ou ben veciños que precisen e cumpran os requisitos para acceder a este servicio. Nós esperemos que se aprobe canto antes no que é no pleno da Diputación para xa poñer en marcha estes proxectos que consideramos son moi necesarios neste momento. Ten a palabra por do Partido Popular. Bien, nada, nosotros vamos a votar a favor. Entendemos que los servicios sociales hoy en día es una parte importante y prioritaria de las inversiones y los gastos en nuestros municipios, sobre todo para atender a aquellas personas y entidades que realmente lo van a ver ya su futuro, su presente hoy como un complejo y mañana, pues probablemente, como bien decía usted, pues más complejo todavía. Entendemos que probablemente, y coincidimos con usted, que queremos que llegue este dinero, ojalá llegara, lo que quiero decir que las cosas no van por buen camino, pero creo que si todos somos un poco realistas, el futuro es bastante impreciso y sobre todo oscuro. Por eso vamos a votar a favor. Algo máis, concelleiro? Sí. Bueno, eu penso que grazas porque polo voto a favor, porque seamos unánimes, porque penso que estas cuestións todos temos que actuar na mesma liña. Decir que a suma de todas estas partidas é superior ao que representa o orzamento da Diputación, porque no orzamento do Concello pois van figurar e se van aumentar probablemente partidas tanto destinadas a este como outros proxectos de servicios sociais. Ben. Reitero tamén o agradecemento polo voto favorable. Procedemos ao voto da moción. Votos a favor. Apróbase por unanimidade, 12 votos a favor. E pasamos ao punto número 3, que é a aprobación provisional do suplemento do decreto 1/2021. Ten a palabra o Concello de Facenda. Bueno, como sabemos, pois se está tramitando que é a OPE reactiva de concellos. Nestes días, en 2 ou 3 días, saldrá xa a lista provisional de todas as persoas ou empresas as que se lle concedeu pois a axuda. Como sabemos, se aprobara antes no ano 2020 pois unha cantidade conforme ao remanente, pero ese remanente no ano 2021 non se pode usar, bueno, porque o sea, os cartos de remanente se poden usar solamente no exercicio económico no que se coñece, non? Todavía non coñecemos o deste ano, polo tanto, o que facemos agora é propoñer un suplemento de decreto coa idea de pois, aportar a esta programa económico e a esta partida presupuestaria pois 126.129 euros con 63, que son Estoy leyendo. Ah, sí, perdón, estou lendo mal, disculpade. Sí, 128, disculpa, sí. 128.370 euros con 37, que é a parte que lle corresponde ao Concello para pois, facer efectivo todas as axudas concedidas, a parte máxima, non? Esta partida presupuestaria pois se financiaría con cargo a distintas partidas que están ahora mismo no orzamento, non? Ao programa de gasto 920, Administración Xeral, que serían 25, perdón, 25.000 euros, 20.000 euros de multas e sancións, quedarían 5.000 remanente. Con respecto tamén a 920, serían 40.000 euros de responsabilidade patrimonial, quedarían 5.000 na partida. En edificios serían 5.000 que se aportarían a este suplemento, quedando outros 5.000 na partida presupuestaria. En canto ao canon da piscina, se retirarían 30.000, quedarían 20.000 na partida, e con respecto ao alumeado público, pois destinaríamos 33.370,37 euros. Todo isto sumarían estos 128.370 euros para pois, facer frente ás axudas concedidas neste plan reactiva de concellos. Ten a palabra por todo o Partido Popular. Bien, nada, nosotros lo lógico hubiera sido que se hubiera aprovechado el remanente del año pasado, que hubieran sido suficientemente ágiles, pero entendemos las circunstancias, sobre todo administrativas, y bueno, estamos de acuerdo con la modificación para que se pague realmente a aquellas personas, entidades y empresas y autónomos que realmente ahí pasan por una situación complicada y compleja. Pois o agradecemos esta unanimidade, porque ademais agora en 4 días, 8 días de exposición pública e xa unha vez que todas as empresas empecen a xustificar, en 10 días podan estar cobrando, ¿no? Pois estupendo, moitas grazas. Ben, procedemos entonces a votación. Votos a favor. E aprobase por unanimidade, 12 votos a favor. Pasamos ao punto número 4, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG en demanda da mellora na atención sanitaria no Centro de Saúde do Concello da Pobra do Caramiñal. Ten a palabra a portavoz. Un momento, se me permite, que non o dixen ao inicio do pleno, pero disculpar a asistencia hoxe da concelleira de Promoadora, porque un tema de sanidade, da concelleira de Patricia Lozo, que non pode asistir por, bueno, motivos familiares. Bueno, nós traemos esta moción, esta concretamente está centrada no que é o reforzo da atención primaria, pero bueno, xa debe de ser a cuarta moción donde traemos con respecto ao que é a sanidade, porque creemos que neste momento e dentro dunha pandemia é donde máis esforzo temos que facer as administracións públicas para parar o que temos en riba. Hai 2 meses presentouse unha iniciativa por parte do BNG no Parlamento Galego para, digamos, acabar coas listas de espera na atención primaria e para presentar un plan de contingencia para garantir asistencia tanto na atención primaria como na hospitalaria. E ao mesmo tempo, pois, para reactivar o que son as consultas presenciais, porque a maioría das consultas son telefónicas e, bueno, consideramos que hai unha serie de patoloxías que precisan o que é atención presencial. Esta iniciativa foi aprobada por unanimidade, pero 2 meses despois nos estamos, digamos que no noso centro de saúde, pois vemos que hai falta profesionais, non se cubren as baixas de profesionais que están. adscritos o que é o centro de saúde, e pensamos que isto pois non debería ser así, porque se verdadeiramente nos consideramos que queremos non saturar o que é a atención hospitalaria como así debe ser, pois hai que reforzar, digamos, que o primeiro contacto cos usuarios, coa poboación, como son os centros de saúde. A nós nos viñeron múltiples queixas de pais e nais que levaban a seu fillo ao centro de saúde e veían que non tiñan pediatra, que eran desviados, pois, por exemplo, ao centro de saúde de Ribeira, e isto tamén o que provocaba era unha saturación de o Centro de Saúde de Ribeira. A día de hoxe non está cuberta a plaza, hai un pediatra que ven varios días, pero non é suficiente, tendo en conta que aquí temos máis de 1.300 nenos pois para optar a este servicio. Ao mesmo tempo, atención en urxencias, consideramos que, que estamos en tempo de COVID, non pode ser que cando vayas ao centro de saúde cunha urxencia teñas que esperar nun coche para que te atendan unha media de unha hora e media. Polo tanto, nós traemos a este pleno pois os seguintes acordos, que sería repoñer de inmediato o número habitual do personal sanitario e os especialistas que lle corresponden ao noso centro de saúde, instar a Consellería de Sanidade a levar a cabo as sustitucións e reforzar o cadro de persoal sanitario. Ten a palabra o portavoz Partido Popular. Bien. Bueno, independientemente de que, como siempre, en la exposición de motivos hay cosas de las que no estamos de acuerdo, sí que estamos de acuerdo en la que se solicita, porque entendemos que realmente la sanidad y la salud de todos y cada uno de nuestros vecinos es algo importante. No como justificación, pero sí que esto es una realidad. La pediatra tiene una baja de salud, me supongo. Y realmente lo que no hay es médicos hoy en lista de espera por las circunstancias en las que estamos. Pediatras menos, ya sabemos que esto es recurrente, ocurre no de obra, de mucho tiempo, pero si no se pueden convocar más plazas de pediatra porque el gobierno de Madrid no lo autoriza, no puede haber pediatras. Esto es una realidad que es obvia. Es cierto que se hace un esfuerzo hasta donde se puede por parte de la administración, donde eso se cubre en 3 días a la semana de una persona que está ejerciendo de pediatra en otro centro de salud y que dobla el turno para tratar de solventar la historia en la medida de lo posible, que el resto de los días pues hay que desplazarse a Ribeira, Boiro, con el contratiempo que eso supone, eso es cierto, pero bueno, tampoco entendemos que las cosas estén tan mal. Es cierto que hay siempre intención de mejorar, por eso vamos a apoyarla. También es cierto que la presencialidad es algo que a nosotros también se nos quejan, pero la realidad es que depende de cada centro de salud. Hay centros de salud que atienden a todo el mundo y centros de salud que prefieren atender telefónicamente un porcentaje más o menos alto. Es una realidad que ocurre y lo vemos. Solo hay que ver cómo funciona el de Ribeira, el de Boiro, el de Guiña, es decir, cada uno funciona de forma distinta. El de la Puebla ha optado por ser casi todo telefónico y es su decisión de los profesionales que en ello están y sabrán, me supongo, que habrán decidido con el criterio apropiado en función de la tipología de pacientes. Y bueno, el protocolo de acceso todos lo sufrimos cuando tenemos que ir, pero volvemos al mismo tema. Es algo que depende exactamente del centro de salud. Es algo que realmente no depende de la Xunta de Galicia. Yo tampoco no estoy de acuerdo en cómo se funciona ni cómo se hace, ¿eh? Creo que las cosas deben de ser de otra manera, pero entiendo que los profesionales que están ahí, que toman esa decisión, lo harán con un criterio objetivo y me supongo que con la intención de hacer las cosas lo mejor posible con los medios y los recursos que disponen. Ten a palabra o portavoz de Nos Pobo. Bueno, si a responsabilidade non é da Xunta de Galicia, tampouco. Claro, que é o que eu entendí, non? Porque que non é responsabilidade da Xunta de Galicia que no centro de saúde de Pobra se fagan as cousas dunha maneira ou outra. En todo caso, será unha normativa que permite que cada centro de saúde funcione de forma independiente, non? É dicir, e ao final, pois a responsabilidade é da institución que pon as normas, non? Penso eu. Por outro lado, o decía o voceiro do Partido Popular, o problema do pediatra é que é un problema que levamos sufrindo anos. Eu podo falar de hai 20 anos ser un problema do que falamos, é un problema moi grave e moi serio que se mantén no tempo. E eu, personalmente, e, bueno, desde Nos Pobra consideramos que os recortes de sanidade ao final traen como consecuencia todas estas cousas, non? Comentaba o voceiro do Partido Popular que a responsabilidade de que non haxa pediatras do Goberno de España. Hombre, quen ten que acreditar. E solicitar eses pediatras para Galicia é o goberno da Xunta de Galicia e desgraciadamente durante moitos anos non se fixo, porque ao final quen ten que pagar esa docencia desos mires que veñen que logo se forman pois en Galicia, en nos hospitais de Galicia e a Xunta de Galicia. Polo tanto, si non se solicitan, si non se acreditan as plazas, pois non se van a mandar. Iso é algo que saliu na prensa en moitas ocasións e que deixa en evidencia que a situación sanitaria que temos en Galicia é responsabilidade maioritariamente da Xunta que, bueno, pois ao mellor por non facer un gasto X, pois decide reducir o número de mires. De feito, creo que o ano pasado quedaron 6.000 médicos sin ter especialidade. O recorte o que levou pois unha praxis en sanidade pois desgraciadamente demasiado austera, pois dá lugar á situación que estamos vivindo ahora mismo. Pediatras, médicos de familia, temos escasez en todos os sentidos. Polo tanto, eu creo que ademais o período de Rajoy foi un goberno donde apenas se sacaron plazas para pediatras en Galicia, eu porque estuve revisando e preguntando a quen sabe máis que a min. Polo tanto, vivimos a situación que vivimos hoy, desgraciadamente, hoxe, porque no seu día non se fixeron as cousas ben. Oxalá sexamos quen, entre todos, de mellorar o noso sistema sanitario, pois aumentando o número de especialistas, porque tal e como vamos, a situación parece que non vai a mellor, sino a peor. Este ano parece que desde a Xunta pois hai unha aposta máis seria e creo que son 500 as acreditacións que vai mandar ao Estado e oxalá empece un cambio nese sentido que na situación na que vivimos, como vostede dice, pois se sea para mellor e nos vaya mellor a todos. Ten a palabra, portavoz da Unión. Bueno, imos a ver, como xa se falou, o non ter pediatra non é un problema de agora, é un problema que xa leva moitísimo tempo. Entón, se xa se detectou hai moito tempo e isto dice que se debe a que non hai suficientemente pediatras, non hai suficientes pediatras, pois haberá que chegar a mirar como se pode solucionar. Eso por unha banda, co cal eu penso que non é, porque canto se licencian todos os anos, pois o mellor haberá que facer en momentos puntuais como este, pois habilitar a outro tipo de especialistas, como está pasando, pois o mellor en outros servizos. Eso por unha banda. E por outra banda, vamos a ver, eu entendo que ten que haber protocolos, eu entendo que para un médico que está el solo atendendo a innumerables pacientes, pois probablemente teña que ir a que son consultas telefónicas, pero eu aquí non vou a falar dos profesionais. Eu falo de quen ten a responsabilidade e de asumir as competencias en cuestión de sanidade. Vale, pois o que hai que facer é reforzar eses servicios e en vez de ter un médico en urxencias para que as persoas estén esperando hora e media pois no seu coche fora, pois ter dous médicos de urxencias. Tan fácil como eso. Tan fácil como que haberá que asumir responsabilidades, aumentar orzamento e, lóxicamente, dar unha sanidade de calidade. Non basta con decir que non hai especialistas, non basta con decir estamos invertindo, porque sabemos que en temas de saúde ás veces non se pode esperar. E a día de hoxe temos unha pandemia moi grave, o tema do COVID, pero que a día de hoxe tamén hai operacións que non se poden realizar, hai enfermos oncolóxicos aos que lle están retrasando as citas, e xa digo, e nós consideramos que é importantísimo reforzar a sanidade e, por suposto, reforzar a atención nos centros de saúde. Portavoz do Partido Popular. Es que todos coincidimos en lo mismo. Yo, bien. Pero que queda, está claro el compromiso del Partido Popular por la sanidad de nuestro municipio, por la sanidad en la comunidad. La realidad es la que es. Si no hay pediatras en listas de espera es porque no hay pediatras. Si se lleva reiteradamente pidiendo todos los años que aumenten el número de pediatras en plazas y no lo hacen, será responsabilidad de quien no lo hace. Este año son 491 plazas. Pero bueno, el número de pediatras sigue siendo el que estaba hace 2, 3, 5, 7 años. Esto es lo que hay. No puede haber más médicos porque no hay médicos en listas de espera. Cierto que puede ser un problema de planificación, puede ser muchos problemas, pero creo que si hay algo ahí claro, y los datos eso, así lo indican, es que por un lado lo que no podemos estar pidiendo en ocasiones que los responsables se organicen autónomamente porque son los que están más próximos a sus vecinos, a su localidad, y son los que en teoría saben cómo tienen que funcionar las cosas, y después criticarlos porque toman una decisión que no nos gusta. Yo tampoco me gusta, pero ellos son los que deciden cada centro de salud cómo funciona. Luego he preguntado por qué la diferencia del municipio del centro de salud de la Puebla y me dicen eso. Son ellos los que deciden cómo operar y cómo funciona. La Xunta, cuando les manifiesta una necesidad, trata de cubrirlas con todos los medios posibles. Y creo que si es cierto, creo que está suficientemente acreditado que la Xunta ha hecho un esfuerzo, un inversor en sanidad, por de todo lo que ustedes dicen, descomunal en los últimos años. Después, oigan, esto es como eso. Aquí en la Puebla hemos desechado un centro de salud. Pero parece que, oye, y estamos hablando de la sanidad, parece que eso no es importante tampoco en las instalaciones, pero lo hemos desechado. Teníamos el dinero, teníamos el terreno y lo hemos desechado. No hemos sabido gestionarlo, no hemos sabido aportar un terreno alternativo, el que ustedes proponían. Al final se cumplió aquello que nosotros decíamos que no cumplió los requisitos en la reforma que se quería hacer en CP, y al final, oye, no han sido capaces en 5 años de ya no de no poner ningún centro, ninguna localización alternativa, ni la que querían ni otra distinta. Pero al final el tiempo pasa y las circunstancias van variando. Creo que estar jugando con estas cosas no es lo adecuado. Ahora, entiendo que es fácil decir que falta un pediatra, porque claro que falta, pero si no hay forma humana de cubrir la plaza porque no hay pediatras en lista de espera, no la hay. No hay otra alternativa. Que no sé, hay médicos, yo creo que hay médicos, el gran esfuerzo sanitario que se está haciendo es encomiable y creo que sin parangón en toda esta. Que es cierto que nos podemos hablar después de prioridades, situaciones, particularidades. Siempre las va a haber, siempre las hubo antes de la pandemia, antes, después y siempre las habrá. Entiendo que cuando a cada uno le toca un caso particular, lógicamente en la mayoría de los casos pues tiene mucha razón en parte de lo que explica. Creo que estamos hablando de temas genéricos. Lo que sí es cierto es que creo que la sanidad, tanto en medios humanos como materiales, en nuestra comunidad está bien dotada. En nuestro municipio podría estar mejor dotada. De medios materiales, sin duda. Instalaciones, sin duda. De medios humanos, creo que está aceptablemente dotada, excepto en la parte de pediatría, que es algo que se lleva recurrentemente solicitando, pero también es algo que es imposible de cubrir por las circunstancias que todos sabemos. No es algo nuevo, ni algo que venga de ayer ni de antes de ayer. Y que haya, tampoco en los 2 últimos años o en los 3 últimos años nadie ha hecho nada por cambiar. Será por algo. Algo tiene que estar. Realmente lo que no hay es pediatra en este país y obligar a la gente a estudiar algo que no quiere, pues tampoco a lo mejor es lo adecuado. Por favor. A ver, es que comentaba antes que quedaron 6.000 plazas o sea, quedaron 6.000 médicos fora porque non había plazas de MIR suficientes. Eso fala dunha planificación. Eh? Entonces, non é que non haxa pediatras porque non os hai, é que non salen plazas para que os médicos poidan formarse en pediatría, que é moi diferente. Temos un problema de especialistas que ademais creo que en poucos anos vai a ser gravísimo como aquí alguén non lle poña remedio. É certo que o goberno central ao final saca as plazas de MIR, pero é certo que é por solicitude que fan as comunidades autónomas, cada comunidade autónoma ve as súas necesidades e acredita pois as plazas que necesita. Acredita porque logo as ten que subvencionar e pagar en docencia. Polo tanto, ese é o problema. Tienen que dar. Perdón? Tú lo solicitas, pero también tienen que dar. Porque lo solicitas. Sí, pero non hai esas solicitudes, porque está aí para este ano, este ano. Bueno, é igual. Yo digo esta O problema é gravísimo e é un problema que nos leva a unha situación como vimos ahora, non solamente con pediatras, sino con médicos de familia, como di a voceira do BNG. Que temos un problema tan grande que nos dá lugar a que teñamos incluso os centros de saúde pechados, porque moitas veces están enfermos, como é o caso da pediatra, pero tamén en médicos de familia, e non teñen sustitución. Por iso moitas veces non poden ter asistencia presencial. Entón, vostede di que en Galicia pois a sanidade pública funciona moi ben. Ai, creo que hai moitísimas voces que non digo o mesmo. E é certo que os edificios son importantes, pero o máis importante son os recursos humanos. E é algo que nos está demostrando esta pandemia, porque vemos como hospitais están habilitando distintos espacios de distinto tipo, incluso en Madrid se abriu este hospital tan, bueno, tan extraño, non?, que o Zendal, non vou a poñer ni quitar nada, non? Dicir que nun momento dado o máis importante son as persoas, os especialistas, os recursos humanos, que son os que van a salvar vidas. E é precisamente do que carecemos. Non podemos decir que eso non é certo. Usted fala de edificios, do que carecemos no sistema galego e se está vendo agora, e temos que falar de Galicia, que é onde vivimos, e da Pobra, que é onde vivimos, é de persoal suficiente, de forma que cando alguén se pon enfermo, un médico ou unha enfermeira, pois non ten sustituto. E iso é algo pois terrible, que nos leva a situación pois dramáticas. E iso pois é do que fala a moción que desde Nos Pobra vamos a apoiar, evidentemente. Portavoz do BNG, pecha o turno. Bueno, está moi ben que todos coincidamos, pero non é suficiente. Porque aquí o que ten a responsabilidade e as competencias en sanidade é o Partido Popular. O Partido Popular, que eu saiba, leva gobernando na Galiza bastante tempo. Co cal, se a maiores o problema non é de agora, que xa de hai anos, por que non se solucionou? Entón, non todos somos iguais e está claro que as responsabilidades son distintas. Coincido ca voceira de Nos Pobra, decir que está moi ben un espacio, un local, porque parece ser que aquí o problema do Partido Popular de que este goberno que non ten competencias en sanidade, parece ser que o problema de que o centro de saúde vaya mal é porque aquí viña un centro de saúde e que se negou, non, ese centro de saúde. Bueno, pois eu foi o que lle entendí. A mellor será que entendo mal, sinto moito. Vale? O que quere, o que pode, o mellor eu foi o que entendín, de acordo, que aquí pois non se fixo un centro de saúde porque non se... Bueno, nos coincido, como xa ben decía, nos coincidimos que o importante son os medios humanos. Porque en saúde non falamos de cifras, falamos de nomes propios. E visto está neste momento na situación de pandemia que estamos a vivir. O BNG non se vai meter como se organiza cada centro, vale? Pero sí nos metemos e decimos que ten a responsabilidade o goberno galego dos profesionais que teñen que adscribirse a ese centro. Se hai un médico e non é suficiente, non é o propio centro quen ten que poñer outro médico. É o goberno da Xunta de Galicia quen ten que mandar a ese médico. Polo tanto, insistimos, para nós é fundamental reforzar o que son a atención primaria e os centros de saúde. E non todos temos a mesma responsabilidade, por moito que coincidamos en que é un tema importantísimo. Ben, procedemos entonces á votación. Votos a favor da proposta. E aprobouse por unanimidade, 12 votos a favor. Pasamos ao punto número 5 do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á creación dun fondo de cooperación galego COVID-19. Ten a palabra o portavoz. Sí, claro, no pasa nada, digo para que te secretario. Unha emenda presentada por o grupo do BNG e o grupo do Menos Pobra. Ten a palabra entonces para debatir conxuntamente a emenda e a moción o portavoz do Partido Popular. Bien, nada, se trata de una moción en relación a establecer un fondo de ayuda a todos los, ¿no? A todos los sectores relacionados, o bueno, más que relacionados, que se ven perjudicados por el transcurso del COVID, no solo la hostelería, que siempre focalizamos, pero realmente hay muchos más sectores que, aunque son mucho más minoritarios, lo están pasando igual o peor. En resumidas cuentas, aunque la evolución de estas últimas semanas ha ido cambiando las circunstancias, es decir, somos conscientes de que lo que proponemos, parte de ello ya es casi inalcanzable porque no hay un acuerdo de consenso en ello, ¿no? Pero sí que de los cuatro puntos que traemos, tenemos claro que el número 2, donde se establecía ya un porcentaje de contribución de las distintas administraciones para ese fondo, ya es irrealizable. Pero sí que seguimos manteniendo el 1, el 3 y el 4. El 1 lo que es una propuesta donde el Ayuntamiento de Puebla de Caramiñal, conociendo la situación que atraviesa todos estos sectores perjudicados en sus actividades relacionadas con el ocio, las orquestas, la hostelería en la comunidad autónoma, manifiesta el apoyo de la demanda de los representantes de este sector en que todas las administraciones públicas contribuyan de forma coordinada, con medidas de contenido económico en el ámbito de sus competencias, a paliar la crisis del sector con el objetivo de llegar a una respuesta integral a la misma. El punto número 2, si me lo permiten, lo retiramos porque ya es algo que no tiene debatir un porcentaje que sabemos todos que ya no, en las mesas de negociación no se ha acordado el acuerdo, creo que no tiene mucho sentido. El punto número 3 es un compromiso donde el Ayuntamiento de la Puebla de Caramiñal se compromete a aplicar, implementar durante este año la reducción, bonificación o exención de las tasas municipales en la instalación de terrazas, la recogida de la basura y el agua, para contribuir de esa forma en lo poco que pueda para la supervivencia del sector de hostelería y todos aquellos que tienen restricciones más elevadas ocasionadas esta pandemia. La aplicación de un tipo mínimo legal en impuestos sobre bienes inmuebles, así como la exención o la bonificación en impuestos sobre la construcción e instalaciones de obras que todos estos tipos de negocios necesiten para adecuarse a todo este tipo de situaciones, así como bonificación del impuesto de vehículos necesarios para realizar este tipo de actividad en aquellos negocios que también se vean perjudicados por ello. Y por último, el Ayuntamiento se solicita al Gobierno del Estado que se aplique una reducción del IVA turístico al 4% y que prolongue los ERTES que ya se han prorrogado hasta el mes de mayo, de forma consensuada con todos los agentes sociales mientras duren los efectos de esta pandemia y que se incluyan ayudas directas al sector de la hostelería y el resto de los sectores por parte del Gobierno central y del Consejo de Ministros. Ten a palabra o portavoz do BNG. Bueno, nós, lóxicamente, vamos a apoiar a emenda porque, como dixo tamén o voceiro do Partido Popular, bueno, pois hai puntos que aquí xa non teñen lógica, incluso non, traelos para aprobación. Nós consideramos que é fundamental apoiar os sectores, sobre todo ao sector da hostelería, porque hubo un peche, pero ao mesmo tempo non parellamente parello a ese peche non se habilitaron no seu momento o que son axudas e creemos que, bueno, que o sector é importantísimo tanto no noso país como no noso pobo. E así este goberno pois xa o leva manifestando e non só manifestando, sino facendo actuacións concretas cara a eles. Polo tanto, nós consideramos que hai que habilitar unha liña de axudas, que esta liña de axudas, aparte, ten que ser rápida a súa xestión, que moitas veces, como pode ser aquí a reducción de tasas municipais, implica un proceso administrativo, incluso un acordo plenario que ao mellor pois alongaría no tempo que se percibiran esas axudas e, polo tanto, nós, en vez dese punto, pois, que se compromete a habilitar novas líneas de axudas para os afectados e que se podan, pois, digamos que levar adiante de maneira rápida. Ao mesmo tempo, nós tamén somos conscientes que si é preciso que haxa un fondo, porque parece ser que aquí aos concellos e que nos está caendo, digamos que todo, non sei se por ser a administración máis próxima aos veciños estamos asumindo servicios que non só deberían ser da nosa administración, sino de algunha administración que este por riba nosa, como pode ser a Xunta de Galicia. Por eso nos parece importante que si haxa un fondo, pero un fondo lóxicamente negociado, un fondo donde se negocien todas as administracións, tanto dende Xunta, Diputación ou FEGAMP, como poden ser os representantes a nivel municipal, pero lóxicamente pois non de acordo ca proposta que hai aquí. E neste momento, por eso, como é algo que nos supera, incluso nós como administración local, se propón nesta enmenda pois chegar a eses dous acordos. A palabra por orden nos Pablo. Bueno, si, xa comenta agora a voceira do BNG sobre a emenda que presentamos, que é realmente a reducción de toda a proposta que fai o Partido Popular a dous acordos concretos, non? Por un lado, comprometernos como Concello a habilitar novas liñas de axudas para os sectores económicos máis afectados, neste caso, ademais, hai que falar da hostelería, porque é o único que está realmente pechado, non? Que ven de unhas restriccións cada vez máis, non? Los ambulantes non poden vender. Bueno, aparte dos ambulantes, falaba do que se nota neste concello. Falo neste concello. Los cantantes non poden Sí. actuar, y tamén hai que Sí. Vale. Pero Bueno. locales de ocio para niños tampoco Tamén pueden as abrir. axudas a Bueno, pero vou a continuar se me deixa que vale, pero mayoritariamente, é dicir, temos exactamente, temos moitísimas familias e traballadores vinculados ao sector da hostelería. Como sabe, estamos ahora vamos a sacar a lista, o comentábamos antes, de todas as persoas e empresas as que se lle concederon o PEL Reactiva, no que o Concello pois si aporta unha cantidade importante de cartos, non? Porque creemos precisamente que nestes momentos hai que axudar a todos os sectores, especialmente ahora mismo hostelería, que ven de vivir unhas restriccións moi importantes ao longo destes 6 meses despois do verán, que creo que foi un verán bastante, para moitos deles, pois, que funcionou bastante ben, creo que eso o concordamos todos, non? Pero a partir xa do verán, pois as cousas se lle puxeron cada vez peor. É un sector que ademais asume moitos gastos fixos, desde en moitos casos alugueiros e gastos fixos de gastos correntes como luz, agua, todo o que son suministros, non? E evidentemente aparte as cargas de autónomos. Entonces é un sector que está sufrindo especialmente, si ben é certo, concordo con todos e con todas que no, todos os sectores están sufrindo, pero especialmente este sector. E por outro lado, pois tamén creemos que é importante que desde outras institucións pois se de unha vez pois se participe na axuda a todos os sectores que están sufrindo, porque en concreto, polo que estiven ou estivemos mirando, o sector, por exemplo, hosteleiro apenas tuvo axuda por parte da Xunta de Galicia. Botamos en falta esa implicación da Xunta, sí, non existe, si falas cos hosteleiros do Concello da Pobra, aparte destas axudas do PER Reactiva, non hai axudas directas ao sector. É un sector que se pechou e está totalmente abandonado. Son familias que quedaron sin dereito a paro, na maioría dos casos, con moitos gastos fixos e sin ningún tipo de axuda. Desde o noso punto de vista, esta opción a que presentamos na emenda vai a ser pois a máis rápida, como comentaba a voceira do BNG, si se artella de maneira que se faga unha axuda directa que teña que ver directamente co peche do servizo, non? E logo pois baremar pois outra parte que podía ser baremable. Entonces sería algo rápido e necesario pois para que nun momento dado pois levante un pouco pois a situación de tantas familias que falamos do Concello da Pobra, de tantas familias do Concello da Pobra. Habla a portavoz do Partido Popular. Bueno, yo discrepo de usted en algunas cosas. Todos creo que coincidimos en la necesidad de ayudar a todos los sectores que lo están pasando mal. Es cierto que el de la hostelería es el mayoritario, pero no el único. Pero discrepo de usted en qué nivel de ayudas. Yo creo que es una administración la que más ha destinado fondos hoy por hoy para ese sector es la Xunta de Galicia. No, yo, oiga, esto 75 millones de esta vez y 86 millones el año pasado. Yo, oiga, creo que nadie ha destinado esa cantidad de dinero para todos. No sé si desconozco si todos los hosteleros lo han recibido, tampoco sé cuántos lo han solicitado, tampoco sé si todos cumplían sus criterios. No, soy consciente y sé que los criterios se van a suavizar en esta segunda aportación para tratar de llegar a más gente que antes no podía, por ciertas circunstancias que no cumplían. También soy consciente que realmente todo el sector Todas las agrupaciones, asociaciones que representan este las mayoritarias, el mayor número de ellas, todos los agentes sociales, sindicatos, son los que estaban de acuerdo en cómo se hacía el reparto. Yo entiendo que habrá gente, como en todas, como en el PEL, que seguramente empezarán ustedes a pagar dentro de 15 o 20 días, como bien nos ha dicho, y no van a recibir porque no entran, porque las condiciones que se han puesto eran imposibles de encontrar. Pero es así. Eso no quiere decir que no haya la voluntad, sí que lo que es cierto, es incuestionable que la administración que más dinero ha puesto para la hostelería, los autónomos, las pequeñas empresas, es la Junta de Galicia, ¿no? 86 millones el año pasado, de los cuales se abonaron en un mes casi 70. ¿Sabes? Sí. Pero que ha sido incluso la administración que más dinero ha destinado y la más ágil en el reparto. Tiene que la ayuda que se está tratando de hacer ahora, a la que no sé si ustedes se van a adherir o no como municipio, o van a llevarlo por su cuenta con lo consiguiente retraso administrativo o complejidad administrativa que pueda llevar, se está hablando de que estará pagada a finales, no a finales de febrero, porque el retraso que ha supuesto las negociaciones va a suponer que probablemente esté a mediados de marzo, pero estará todo ese dinero desembolsado y pagado con los criterios que se establezcan de reparto, pero los criterios que están establecidos de reparto, sobre todo para tener acceso a esas subvenciones, que está totalmente consensuado con las distintas agrupaciones, asociaciones de hostelería, de autónomos y de pequeñas empresas de este país, así como con los distintos sindicatos, porque lo que se trata no es de dar una subvención directa a un empresario, sino que es con la condición de que se respete y se salvaguarde los puestos de trabajo que se tienen. Y a veces incluso si alguien quiere reducir puestos de trabajo, pues posiblemente no tenga acceso a las tasas. Es decir, cada caso será un mundo. Ahora, que ha habido hosteleros de este municipio que han recibido ayuda, sí. ¿Cuántos? Pues no lo sé. ¿Cuántos lo han solicitado? También lo desconozco, porque me supongo que el tema de protección de datos impide saber esos datos. Pero bueno, vaya, que sí que ha habido ayuntamientos y municipios donde ha habido muchas más personas que se han... Claro, sin duda. Uno es libre de adherirse a un tipo de ayudas o un pliego de condiciones si está de acuerdo con él o si le viene bien o le viene mal. Así que es cierto que ha habido un gran esfuerzo administrativo y sobre todo económico que aunque nunca será el suficiente para esas historias. Sí que nos sorprende, y fuera de los datos concretos, es decir, oiga, que creo que no es un tema del que venimos a, al menos yo, a hablar en esta historia, es decir, en cuanto a su enmienda, nos parece bien que se establezca una línea de ayuda, nos parece bien que sea, no sé cómo lo establecerán, cómo lo determinarán, qué criterios utilizarán, supongo que ya será lo suficientemente flexible para que todo el mundo se pueda adherir a ella, pero sí que creo que, como ustedes decían antes, debe ser rápida. No sé si eso que siempre aducimos en esta administración cuando hay problemas, que es problema que hay atascos en secretaría, intervención, que hay problemas de tal, no, que eso no suponga un atraso y una condicionante para que estos profesionales, estas personas, que trabajadores y gerentes que tienen negocios de todo tipo tengan problemas para cobrar. Que es cierto que no le va a solucionar su problema, pero sí que sin duda le va a ayudar a sobrellevarlo. Y también nos sorprende que suben ustedes bueno, nosotros seguíamos proponiendo aquello que habíamos propuesto en la vez anterior, que es la exención de bonificación de las ayudas. Entendemos que tendrá su complejidad, pero creemos que es importante que la gente no pague por aquel servicio que no está recibiendo. Y que, oye, no sé si la complejidad no es tan difícil como traer una modificación de la ordenanza y aprobarla. Tendrá que pasar su periodo de exposición pública y se acabó. Y adecuar las tasas y los precios y sobre todo los importes a lo que aprobemos como exención, como bonificación, como lo que queramos. Hay distintas fórmulas para hacerlo de la forma suficientemente ágil si queremos hacerlo. Y seguimos reclamando al Gobierno de Madrid que también se implique en esta historia, porque aquí hablamos de todas las administraciones y es cierto que si hay una que no ha aportado nada, que no ha hecho ningún desembolso y que no ha hecho nada, es el Gobierno de España. Tendrá sus dificultades, como todos, y sus prioridades, y entonces, independientemente de no pedirle que haga un aporte económico, sí que lo que le pedimos es que al menos rebaje el IVA de estos tipos de comercios durante al menos un tiempo. Si no es definitivo, que sea de una forma temporal para que, oye, cuando empiecen a funcionar y cuando vuelvan a recuperar su normalidad, entre comillas, la normalidad, ese plus o esa diferencia de disminución en las tasas y los impuestos que pagan les sirvan para compensar el esfuerzo y sacrificio que están teniendo que soportar. Por ello, Hay que ir matando. 5 por eso, sí, minutos no, y medio. No, ya acabo. Perdón. Por ello nosotros, es decir, mantenemos nuestra propuesta porque creemos que es más amplia, entendemos que ustedes van a hacer una línea. Que cuando las pongan, nos la propongan o tal, la veremos y matizaremos y opinaremos sobre ella, y que también ya entendíamos de siempre sobre dicho que el Ayuntamiento de Puebla de Caramiñal se sumará a las iniciativas de distintas administraciones, incluso a lo mejor le interesará que es posible, ahora es interesante que realmente la gestión de este ingente tema administrativo de dar las ayudas a la autoadministración para que sea un sistema más ágil y más rápido para los beneficiarios. Ten a palabra, por favor, señora. Bueno, eu penso que aquí hai unha contradicción, non? Porque aquí parece que todos estamos de acordo en todo, hai moitísimos acordo, hai moitísimo consenso, e onde se acorda? Porque me pregunto se eses acordos con sindicatos, con xente do sector para habilitar unha liña de axudas, foi o mesmo que este acordo que se nos trae no punto 2, donde sae primeiro na prensa que había unha proposta e un acordo antes de sentarse a negociar cas distintas administracións. E se digo isto é porque dende o Concello, e penso que nas reunións que tivemos todos os grupos políticos co sector hosteleiro deste Concello, nós como administración que estamos máis próxima á veciñanza, nos dixeron que as condicións para acceder a esas liñas de axudas eran leoninas, que a maioría non as podían cumprir. Bueno, pois a ver onde está, como son eses acordos, donde se dan, xa digo, si é como este, e onde está a contradicción. Nos manifestamos que estamos a favor da emenda porque nos parece da maneira máis áxil e máis rápida de chegar verdadeiramente a ese sector. Somos conscientes de que todos os sectores económicos están afectados, claro que sí, por suposto, pero aquí concretamente estamos falando do que é o sector de hostelería e hai que recordar que hai pouco, no punto anterior, trouxemos unha liña de axudas a prerreactiva para todos os sectores e para moitos negocios do noso Concello. Polo tanto, nos vamos a votar a favor da emenda porque nos parece moito máis apropiada e moito máis rápida neste momento. Bueno, eu lle quería comentar que falando co sector hosteleiro deste concello, o que nos achegan é que a maioría do sector non recibiu ningunha axuda nese sentido, a axuda da Xunta de Galicia. Oxalá non fora así, pero esa é a información que temos e creo que non está errada. Por lo tanto, moitas veces pasa como pasaba aquí no Reactiva, pois se sacan 300.000 euros, non? Hasta 300.000 euros en subvencións e ao final pois concedes 250.000 euros, non? Porque ao mellor non todo o mundo pode entrar dentro deses requisitos. Por lo tanto, eu entendo que se temos un sector hosteleiro que é forte dentro do noso concello e a maioría ou gran parte deles e delas pois non chegan, non lles conceden esas subvencións, é porque ao mellor os requisitos son demasiado exixentes ou non, bueno, fan que estas persoas ao final, que é o do que estamos falando, ao final pois non teñan ningún tipo de axuda. Con respecto ao goberno do Estado, que non se trata aquí de defender, pero a min é que gústame defender o que creo que é verdade, e creo que o esforzo económico que fai o goberno do Estado, o Estado, con todo o que é o movimento dos ERTES, que hai un momento comentábamos que se está ampliando, pois é un esforzo económico importantísimo e básico que se fai desde o goberno do Estado e desde as institucións estatais. Por lo tanto, evidentemente, e esa foi a axuda que creo que todos coñecemos, casi todos os negocios que foron afectados pola pandemia no ano 2020, e aínda agora hai moitos negocios que siguen o persoal pois podendo disfrutar, entre comillas, eso de disfrutar pois parece unha broma, non? Deses ERTES, non? Por lo tanto, non é certo que desde o goberno do Estado non se estea implicando e poñendo cantidades importantes de diñeiro pois para axudar a todos os sectores que están sufrindo con esta situación. Por o demais, nos con parte do sector, polo menos con unha da parte que está pechado, que é mayoritaria, xa vimos falando, como seguramente vostede sabe, tratamos todos estes puntos e pois conviñemos que o máis importante ahora mismo pois sería comprometernos a unha liña de axuda o máis rápido posible, e iso que vamos a a apoiar ahora mismo neste pleno. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. A ver, yo primero, parece que siempre debes pensar que porque hablamos a veces de sectores que no hablamos nunca, no estamos defendiendo o reconociendo la necesidad del sector hostelero. No, es que siempre parece que solo son ustedes los que defienden el sector hostelero. Nosotros defendemos a todo tipo de negocio que está. Es cierto que el hostelero, te vuelvo a decir, por ser más numeroso, por ser más importante y por tener incluso una dimensión económica, social y laboral más importante, hay que defenderlo. Pero creo que no por ello tenemos que olvidarnos de nada. Es lo que siempre queremos hacer hincapié y así lo hacemos. Y no por ello, por pensar en el que a lo mejor solo es uno, dejemos de olvidar de los que son 99, aunque ustedes siempre quieren hacer énfasis en esa parte. Segundo, mire, si alguien propuso el acuerdo, la propuesta del 50, 20, tal, fue los representantes de la hostelería. Si alguien tiene que reprochar a usted hacer público, no, creo que es los representantes de la hostelería, que fueron los que quisieron que el sistema fuera la copia del valenciano. Son ellos los que lo propusieron, nadie más. Pero yo, independientemente de las propuestas, afinidades y tal, toda esta historia, esto es la realidad. De si alguien partió el cómo hacerlo y tal, fue de la hostelería. Si alguien tiene que achacarle que lo hagan público, que lo anuncien, que no sé qué y tal. Supongo que igual que la FEGAMP no habrá llamado, por lo que yo sé, por otros compañeros, pero no habrá llamado a todos los ayuntamientos para saber qué opinaban y qué opinaban, sino que tomó una postura sin saber muchas veces la inmensa mayoría de sus afiliados o representados lo que opinaban. Esto es así. Pero fuera de ello, eso es una realidad, igual que el tema de las ayudas. Yo no sé si todos, lo vuelvo a decir, yo no sé cuántos le han recibido, pero tampoco sé cuántos le han solicitado. Pero creo que ahí la ayuda está ahí, y hay sitios, yo sí que tengo familia directa que la ha recibido porque la ha solicitado. No son de este municipio, están en otros municipios, la solicitaron, cumplieron los requisitos y se la dieron. Y oye, y se las dieron a ella. Al mes de tenerla solicitado. Si aquí no es más o menos, habrá que estudiar cada caso el por qué. Entiendo que las bases, como en todas las bases, como pasó en el PEL, que decían que reservábamos más dinero y al final no hay tal, porque oiga, las circunstancias o los requisitos económicos o los requisitos formales hacen que mucha gente no. O que incluso no que no cumpla, sino que a lo mejor en ese tipo de condiciones no le interesa. En cuanto al gobierno de España, mire, yo no he dicho en ningún momento que no contribuyera a todo, es más, dije que estaba haciendo un gran esfuerzo como todas las administraciones, todas las administraciones. Yo lo único que he dicho es la única administración que no ha dado una ayuda directa. Es distinto. No, eso no es una ayuda directa. Eso no es, y ya contando que no va a haber ayuda directa, lo único que pedimos, lo único que no pedimos, que proponemos, es que, oiga, le haga una exención en el impuesto del IVA durante al menos un tiempo. Pero bueno, que no. Si ustedes eso creen que no es bueno, que tal, no pasa nada. Nosotros, no obstante, vamos a apoyar cualquier iniciativa, ya lo hemos dicho también siempre, que vaya en la mejora y sobre todo en la aplicación de ayudas y recursos necesarios para todas estas personas que lo están pasando mal. Por eso, independientemente que sabemos que nuestra moción no va a salir, votaremos a favor de la suya, pero sí que le rogaríamos que fueran eso, todo lo ágiles que dicen que van a ser y que realmente sea efectiva. Sabemos cómo empezó todo, el pelo, que ya tiempo que íbamos hablando de ayudas, de historias, de tal, y la realidad es que 8 meses después desde que se empezó a hablar de estas cosas, aún no han recibido nada. Ben, pasamos entonces a votación primeiro da inclusión da emenda. Votos a favor da inclusión da emenda. Votos en contra. Inclusión a emenda con 7 votos a favor e 5 en contra. E pasamos entonces a votar a moción emendada. Votos a favor. Bueno, por unanimidade. Ben, damos conta dos decretos da alcaldía e en canto a informes da alcaldía, pois decir o seguinte: estamos rematando coa justificación da subvención do IDAE, un proceso que, bueno, que ten a súa complicación, pero xa co modificado aprobado no pleno do 29 de decembro, pois estamos en disposición de nos vindeiros meses rematar. A instalación está completada e o servicio xa se está dando. O PEL Reactiva, estamos a piques de aprobar a resolución definitiva, con cal se empezarán a pagar o antes posible. Temos que esperar o tempo de exposición pública, que supoño que se daría en conta de que vai por trámite de urxencia, son 8 días, creo recordar, non? Exposición pública. Por lo tanto, xa tenemos a disposición a totalidade dos fondos necesarios, que a día de hoxe xa temos os da Diputación. Vale. Se daría en conta tamén que ao final van a ser sobre 246.500 se ao final entran os poucos que están pendentes ainda de presentar documentación que se lle requiriu, serán o gasto final, co cal dos 377.000 euros que o Concello puxo sobre a mesa no seu día a través do remanente, pois nos quedamos na que acabamos de ver, non? 128.000 euros que vamos a investir neste momento. Máis asuntos, comentar que se rematou a actuación nas aulas da Angustia, que xa estamos co traslado para que os rapaces volvan que os nenos e nenas podan volver ás súas aulas e, bueno, se recupera o centro social para o uso da veciñanza que, bueno, desgraciadamente nestes momentos pouco uso vai ter, esperemos que poda ter no futuro. Rematou tamén a obra do Parque Infantil do Camiño Ancho, obra pendente de mellorar o acceso con ese proxecto que vai no POS. Estamos coa obra do novo local de servicios sociais e servicio de igualdade. Estamos tamén aquí que se rematar a obra da cuberta do arquivo, queda prácticamente nada. Decir que por fin parece que deu resultado o sistema empregado e polo de agora non se están detectando infiltracións no arquivo a pesar das chuvias intensas. Está pasando unha verdad que unha boa proba de ver se resiste e non temos infiltracións. Tamén quería informar de que se nomeou un novo xefe como xefe de Policía Accidental por motivo da baixa duradera do que estaba nomeado e ao día de hoxe José Manuel Camián Sebane que é o xefe de Policía. Tamén se nomeou, tivo que deixarnos a tesoureira que tivemos durante uns meses, Ana, e se incorporou como acumulado José Antonio Rueda como tesoureiro do Concello. E nada máis, non sei se teñen mocións de urxencia, prórogos e preguntas, sí? Bien, yo quería varias preguntas. La primera es, hemos solicitado acceso a distintos expedientes y no tenemos forma de que nos accedan, que nos den permiso para acceder a esa documentación y queremos saber el motivo por el que no nos permiten hacer nuestra labor. Bueno, a contestación é que son unha solicitude xenérica e estamos revisando todo o que hai que darlle acceso, porque, bueno, non é acceso a un expediente concreto, é a todos os de 2018 tal, e estamos facendo revisión e, de feito, daremos de acceso, tiñamos 5 días para contestar, pero tuve unha directiva a secretaria, pero vamos a dar acceso, no, espero que esta semana xa. Bueno, algunos son expedientes concretos, y algunos los hemos reiterado tres veces, ¿eh? No es un tema de. Bueno, non recordo exactamente, sí que hai Sinceramente, un deles. Presumen siempre ustedes de transparencia y tal, y al final, oiga, tenemos que llegar a estas cosas para que nos aclaren lo que tienen intención de hacer, que a veces es la intención, pero después la realidad no coincide nada con ello. Bien, otra pregunta que quería En todo caso, eu vou dicir, isto é un momento de debate, plantexas preguntas Da igual, vale. No, tengo debate. He observado que realmente hay personal que está funcionando en la perrera. No sé si está dada de alta. Bueno, lo que consideramos todos coloquialmente como perrera municipal, que está dada de alta, tiene todos los permisos en regla para estar funcionando. Para estar como é, no, bueno, non recordo o nome. Como se chama, Fanny? Regalo. No, sí, no registro de centros zoolóxicos, efectivamente. Estamos no trámite, temos ahora o informe favorable do, quero recordar, porque foi tempo que teño reunión coa conselleira do veterinario preceptivo e solicitaremos o permiso nos 22 días, pero sí, xa se está utilizando. Pero la pregunta es, ¿tiene los permisos necesarios para estar en funcionamiento, sí o no? Non está incluído dentro do registro de núcleos zoolóxicos. Entonces, ¿se puede estar utilizando sin estar inscrita, sí o no? Eu creo que sí, como moitísimas outros que hai en outros concellos. Bueno, E como había aquí, por certo. Bien, las personas que están yendo allí todos los días, que están haciendo la labor de cuidar de los animales que están allí, sacándolos a pasear, alimentándoles, ¿hay algún tipo de cesión, de convenio, de relación comercial, de algún tipo de? ¿Cómo se documenta esa explotación? Porque no la está haciendo directamente nadie del ayuntamiento. Yo, al menos las personas que veo allí no soy capaz, no las ubico dentro de la plantilla del ayuntamiento, de personas que están allí, que hacen hoy una labor, me supongo que importante, pero me gustaría que me explicaran qué tipo de relación tienen, si se ha cedido la explotación del centro a alguien, si, oiga, cómo es la operativa así. Non, en absoluto. Son persoas voluntarias que xa van a pasear os cans, nos consiguen as súas adopcións, as súas casas de acollida, a través da protectora Moura e de todas as súas persoas voluntarias. O que sí está contratado é o servizo de limpeza e de higiene do local a través dunha empresa, un contrato menor. Eso é o único que hai o contrato. Vale. Pero esa actividad que realizan estas personas está regulada de alguna manera. A misma regulación de unha asociación protectora de animais. Pero hay una concesión luego de la protectora No, de animales. concesión no hay, no. Yo lo que pregunto es, hay unas personas que están utilizando una instalación municipal. Bueno, exactamente igual que o voluntariado social que vai ao CAZ ou en tu lado de que vai á biblioteca ou cualquier tipo de voluntariado. Neste caso, donde realizan o seu traballo de voluntariado é non sei se ten un problema co voluntariado, é no centro de recollida, porque El único problema es saber cómo funcionan las cosas, nada más. Traballo voluntario. Si eso es un problema para usted, Por eso, no, también saber cómo funcionan las cosas. Mire, en relación con la perrera, es decir, hemos presentado también un escrito en una ocasión cuando hubo un incidente con un animal, incluso se dio en la prensa que se desplazó, que habían desplazado a la policía local a Boiro, y hemos presentado una serie de preguntas que no se nos ha contestado. Entonces queremos saber, primero, por qué se deriva al municipio de Boiro los animales de la perrera cuando tenemos veterinarios en el municipio de La Pobla, quién asume esos gastos, el porqué de ese criterio de hacer esas cosas, quién autorizó en aquel momento a la policía local para abandonar el municipio de La Pobla y irse en su horario de trabajo al municipio vecino, y cómo funciona todo esto. Ese non o lembro exactamente. Uso de esa clínica veterinaria é porque ten as dotacións necesarias para asistir a todo tipo de necesidades que se dan. Ah, aquí non as ten. Non ten capacidade de quirófano, etc. E ali sí existe. Que normalmente os que van ali é por ese motivo, porque son accidentes graves, etc. Bueno, yo el conocimiento que tengo por el veterinario que está aquí es que aquí no va nunca. Y supongo que no todas las dolencias serán quirúrgicas, digo yo. No lo sé, yo pregunto, si usted me dice que todas son quirúrgicas, pues oye, yo pensaré que es cierto, pero lo que sí he preguntado a los veterinarios que están en los tres municipios y que tienen una consulta abierta es que ahí no han ido nunca. Me supongo que habrá algún animal de compañía que tenga algún tipo de dolencia y que no quiera atención quirúrgica. Pero es lo que quiero saber. Non sei, se utiliza ese de referencia por ese motivo. Porque Una cosa es que sea de referencia y otra cosa es que sea el único que se va. Yo lo que pregunto es el único que se va, porque yo a los que he preguntado aquí no se va ninguno. Entonces quiero saber por qué se va a un veterinario del municipio vecino en vez de ir a los veterinarios que hay en nuestro municipio. Si el criterio es porque tiene quirófano, pues porque tiene quirófano. Bueno, no, e que non quero entrar en debates. As preguntas que ao final vamos a chegar de por escrito como facía o anterior alcalde e punto. Mira, yo es que estas se las he presentado por escrito. Vale, yo las tengo aquí. El problema es que las presento por escrito y tampoco me contestan. Pero isto non é momento de debate. E isto No, é increíble a preocupación que ten con este tema cando hai tamén No, outras empresas. No, e que hai outras empresas que durante o goberno do Partido Popular sempre se comprou fora vendo moitísimo aquí e non lle preocupaban en absoluto neste tema cos animales e que teñen unha tema tremenda, claro, non sei se é algo persoal ou cal é o problema, pero bueno, sigue as preguntas. Es curioso que usted siempre para hablar, siempre, es decir, en vez de... Usted sí que está ahora ahí, es el que tiene que tomar las decisiones. Sigue as preguntas porque si non vou levantar a sesión. Sigue as preguntas. Usted mismo, cuando quiera. Quería saber en qué estado están la aprobación, bueno, las obras que se aprobaron en el POS, creo que fue del 17, del módulo de atletismo cubierto en el centro del Alto. Como no se ha ejecutado nada todavía. Está pendiente da súa licitación porque hubo problemas co permiso de urbanismo e de costas. ¿Pero hace cuánto que tuvieron la autorización de costas y de urbanismo? ¿Puedo saber? Pois mire, primeiro non a querían recibir porque non tiñamos o SIG en funcionamento, non podíamos ter o SIG en funcionamento, nos rechazaban as comunicacións. Despois, extrañamente, pois, se pasan os informes de un departamento a outro e non acaban de contestar, non entendemos por que actúan desa maneira. Ahora mismo non lle sei decir exactamente, pero durante máis dun ano estivemos sin poder comunicarnos con eles porque non tiñamos o SIG funcionando e non recibían as comunicacións. Pero si, bueno, que prefiro contestar por escrito e non afirmar cousas que non teño a ciencia cierta seguridade agora falando de memoria, pero estou falando de memoria. Yo no tengo ningún problema en contestar por escrito. Lo que agradezco es que conteste a los escritos, que no lo hace nunca. Entonces no me deja más remedio que esto. Supongo que ese permiso lo han obtenido ya hace algún tiempo. ¿Cuál es su previsión de realizar la obra? Agora mismo que non o sei. Non debo contestar. Vale, en cuanto al coworking, nos gustaría saber cuántos usuarios hay, cuál fue el criterio de selección, cuánto tiempo llevan, cómo se separan los gastos, quién los supervisa. Contestaremos. Que contestaremos, igual que non teño esos datos. Eso nos hemos pedido por escrito, tampoco nos ha contestado, ¿eh? Bueno, es muy, muy transparente esto de no contestar nunca, ni en presencia ni por escrito. Hemos presentado también un escrito pidiendo información relativo hace ya unos meses relativo al cierre de forma reiterada de la calle da Silva y seguimos a ver quién había autorizado, por qué y cuál era el motivo de que realmente se cortara y se pusiera dirección única y se permitiera aparcar en una calle que realmente no tiene autorización en la vía pública. Queremos saber quién lo autorizó y por qué. No. Vale. Bueno, también hemos presentado un escrito y una denuncia por las acampadas que se hacían durante los 2 años que se realizó el concierto entre bateas. Tampoco nos han contestado ni las autorizaciones, no nos han contestado ni los requerimientos de documentación, ni las autorizaciones, ni a todo lo que existía al respecto. Ben, tiñan autorización da alcaldía directamente. Pero nosotros hemos pedido copia por escrito de esa autorización. A mí, Autorización verbal non é necesaria. Sí, no, bueno, de acuerdo. No. De acuerdo. Mire, o mismo era que nin tan siquiera recordo se tiñan por escrito ou non. Así que mirarei, non recordo exactamente. Pero volveremos a retirar por escrito. Claro. Hace 2 meses, como es más reciente, hace 2 meses, 3, 2 meses que le presentamos una moción con respecto al camino este de Cruz de Pedra. No sé si se dan cuenta, que se aprobó, y queríamos saber en qué, como nos dijo, cuando nos comunicó que tenía pendiente de hablar con la empresa que había hecho la gestión del inventario de caminos, tal, queríamos saber en qué proceso, en qué etapa está la aplicación de dicha moción. Pois está na revisión de todas as solicitudes que hai, porque non é única. Hai, non sei o número exacto ahora mismo, pero hai bastantes máis, para poder revisar dunha vez todas as pendentes, porque se van presentando máis, aínda se presentaron, si non a semana pasada, neste mes se presentou algunha máis. Bueno, este mes non, perdón, no anterior. ¿Y qué plazo más o menos manejan ustedes para una contestación? Imposible de determinarlo ahora mismo. Bien, en cuanto a la policía local, queremos saber si al final se pidió bueno, las plazas que son necesarias, la solicitud preceptiva del jefe de la policía local que nos hizo el año pasado y cómo está tanto a nivel de material como de humanos como de medios. Se solicitaron, creo recordar que tres plazas, non? Pois, el Conselleiro de Seguridade. Tres plazas de libre, bueno, de xente que pode vir de fora, unha plaza por mobilidade e unha plaza de oficial. ¿Nos podía informar de la situación en la que están todas las luminarias que se han retirado cuando se hizo la sustitución de todo el alumbrado público? ¿Dónde están? ¿Qué se va a hacer con ellas? ¿Qué piensan hacer? Porque hemos visto en las redes sociales manifestaciones suyas de que aparte de ellas se habían vendido. Queremos saber si es así, qué procedimiento se siguió, cómo, porque bueno, también se lo hemos preguntado por escrito, pero bueno, como no nos contestan, recurrimos. Se habían vendido. Sí, bueno, tenemos manifestaciones suyas donde se habían vendido. Bueno, a maioría foron xestionadas a través dunha empresa que recolle os residuos, as que non eran útiles para o Concello, e o resto, incluso algunhas se conservan hoxe en día para reutilizalas, e moitas se foron reutilizando. Non sei se quere aclarar algo, concelleira. Perdón. Ah, esto mero solo por curiosidad. ¿Por qué se han retirado los cristales de las luminarias ornamentales? Porque senón é imposible cumplir a normativa de iluminación que exixía o IDAE. Se mantiñamos os cristales, os vidros, o grado de luminosidade non se conseguía, e iso é prioritario frente á estética, que pode ser discutible se queda mellor ou peor con cristales ou sin eles. Aí, bueno, pues non sei que se dejan, ¿no? Sí, por eso, é que depende de... Ah, bueno. Se efectúan varias medicións lumínicas e donde non se cumplía hubo que retiralas, donde se funcionaba igual e iluminaba suficientemente ben, se mantiveron. Mire, ¿cuál es el criterio para renovar ciertas plazas de personal con Siguiendo, bueno, en contra de los criterios de administración, conforme no cumplen los requisitos legales para hacerse. Sempre urxencia de necesidades de servizo. Siendo consciente de que no se debe hacer de esa manera, ustedes lo renovan en ciertos contratos laborales con reforma en contra de la administración. O renovamos en situacións na que nese momento non se pode sustituir, as bases non o permiten e necesitamos continuar con esos traballadores. Sí que le agradecería que los escritos que presentamos solicitando información nos contesten. Así no tenemos que estar en estas cosas. Vale. Vamos a sesión.